A campaña do Percebe de Aguiño botou esta mañá o peche na zona norte. Os percebeiros descansarán arredor de un mes para reiniciar logo a campaña do Nadal na zona sur. Esta mañá subastáronse na lonxa de Aguiño os últimos percebes recoletados este ano na zona norte, concretamente na zona de Corrubedo, onde o mar e o mal tempo apenas deixouse traballar. Pouco máis de 100 kilos se posaron na lonxa. Remata así parte da campaña iniciada o 1 de xullo na zona norte. Neste tempo subastáronse 14 toneladas e media de crustáceo, cunha facturación que ascendeu a 443.000 euros. Foi unha campaña positiva. Bastante boa, ahora cerramos porque abrir a babosa queda cerrado estes meses, hasta novembro, máis ou menos. A fecha ainda non temos, pero como todos os anos. Supoño que entre a primeira e a segunda semana se sabrá para a campaña navideña. Canto a precios, ben, foi un ano bastante bo, axudounos moito o mercado e, bueno, estou ben, os precios bastante bons. De máximo debeu andar rondando os 200, 170 ou si por aí, e de mínimo rondando os 10 por aí, 9 e pico, 10 por aí. O percebe é un dos mariscos máis cotizados en lonxa, con demanda de varios países. Co paso do tempo foi logrando un bo oco nos mercados destinado ás mellores mesas. Onde pode parar un percebe de aquí, pero bueno, os destinos principales, Madrid, Barcelona, bueno, por todo España, e despois queda moito en Galicia tamén, moito queda en Galicia. E bueno, agora tal como están os transportes, non sei onde poderán ir, pero andan bastante, incluso Francia, Italia. A campaña volverá a retomarse, neste caso, na zona sur, previsiblemente no mes de novembro, para aproveitar o tirón do Nadal.